inicio ao pleno ordinario do mes de xullo. O primeiro punto, 54.85, aprobación da sesión anterior, algo que queda aprobado con unanimidade. O punto 2, 54.86, expediente 1995/2026, dar conta do período medio de pago do segundo trimestre de 2026. O punto 3, 54.87, expediente 2024/2026, dar conta da execución trimestral segundo trimestre de 2026. Punto 4, 54.88, expediente 1636/2026, reconocimiento extrajudicial de crédito 7/2026. Proposta que será información da Comisión. Sí. Vale, hai que la Comisión sale de Facenda, en este caso se acompaña un listado de facturas e un reconocimiento extrajudicial de crédito. Moitas delas son, facturas en este caso de proveedores e demais que nos presentaron no seu día e moitas delas foron presentadas agora e se traen para recoñecer e para poder, en este caso, facer aprobación e pagar. Sí, boa tarde. Neste punto, teníamos engadir que íbamos a votar a favor, mas que, queremos que se efectivice o pago aos proveedores que constan na relación de facturas. Sí, ¿alguna intervención do Partido Socialista? Sí, estamos a favor. Vamos a votar a favor. Muy bien, queda aprobado. No sé si se escucha, sí. Punto 5, 54.89, expediente 999/2026, revisión de prezos, contrato de xestión do servicio público de recollida, transporte RSU, valores de servicios medioambientais, xunio 2025, maio 2026. Sí, proposta que foi tamén por Comisión. Sí, aí, en este caso, en base aos plegos e á licitación, existe unha fórmula onde a empresa ten o seu dereito, en este caso, a pedir a revisión de precios en base a esa fórmula que existe na propia licitación. Logo, o primeiro punto sería aprobar a revisión de prezos do contrato de xestión do servicio público e de prerrecollida, recollida e transporte de transferencia de residuos sólidos urbanos, limpeza viaria e lavado e limpeza de contedores no termo municipal de Poio a partir do 1 de xullo de 2026 no importe 942.204 máis IBE, é dicir, 1.036.424 IBE incluído. E o segundo punto, na cláusula 33, que tamén está, en este caso, no pliego de prescripcións, aprobar a contía de 1.434 euros con 46, máis IVA del porcento como penalización a concesionaria por termos de toneladas facturadas a Sogama no período de referencia. Quer decir, existe unha serie no propio contrato de licitación que en este caso, sobre todo, se as selectivas se fai de forma correcta e se non ignoran as cantidades que se transfiren ao tratamento con Sogama, hai a imunización e se iso non se cumpre, pois hai unha penalización. En este caso, pois, a proposta que se fai na penalización son 1.434 euros. Unha intervención. Sí, a respecto deste punto, un punto neutral que todos os anos a este pleno, que queríamos, facer constar unha alegación, igual que hoxe vimos aquí e aprobamos a actualización na revisión dos prezos a adxudicataria valoriza, pois tamén queremos que iso se reflita na actualización do IPC nas nóminas dos seus traballadores. E queremos facer esta alegación para que se recolla e se faga constancia na mesma. Sí, a ver, en referencia a este punto, a interlocutora falaba de que había no informe de intervención, recorda que en xaneiro Do 25 fixos unha reducción parcial da mellora de contabilización e maquinaria que estaba prevista para o ano 23 e
e di que todavía quedaban pendientes elementos de maquinaria e containerización que exixa a cláusula 15 do contrato. Non hai acta da recepción total, sabemos se está recepcionado todo, se non, se está pendiente de algún... Vamos a ver, quedaba un dos camións que estaban, a nos habíanos presentado un contrato, creo que se chegou, que era un de carga traseira, que les propoñían, en este caso, pois unha menor reducción para tener distintos espacios, en este caso, tanto intervención como secretaría como o propio enxeñero informaron que non podía ser, que tiña que ser o mismo que indicaba o propio pliego. Eu creo que xa este está recibido e na maquinaria creo que máis ou menos deben de estar na súa totalidade. Estaban facendo, eu polos que teñen aquí, creo que estaban casi rematando o que son a de recollida selectiva e nestes momentos eu creo que máis ou menos deberían de andar, eu espero que fagan xa en este caso que nos envíen o que son os informes para poder facer a ata de recepción e así xa confirmar se xa está o 100% o que é a reposición de todos os... Pero está entregado ou todavía non? O camión eu creo que se están traballando con él, decir, o que lle faltaba. E os contenedores están todos? Os contenedores, é dicir, non se están colocados, é dicir, aí no que é a parcela que neste caso se ten prestada para cando fan eles o montaxe deles, ainda teñen contenedores de cor azul, polo menos, e algún verde tamén. Logo eu creo que están en este caso coa reposición. Sí que é certo que se dixeron que na época do Bran que era máis complexo para facer o que era o cambio de todo o que eran os contenedores, pero en principio eu creo que se chegaron todos o que son os de selectiva, que os teñen todos aí. Vale, porque, claro, pasaron 3 anos desde... Vale. Moi ben. Votamos. Votos en contra, abstención, votos a favor. Punto 6, 5490, expediente 2023/2026, proposta de alteración de porcentaxes, contrato plurianual, proxecto de rehabilitación e acondicionamiento de edificación para o centro de maiores. Ben, isto xa sucedeu con outros proxectos, como foi o da Barca, como, se non me equivoco, de Rúa Oitabén tamén sucedeu igual, que en este caso, pois, o que se propón ao pleno da corporación é que se aprueben as seguintes cuantías como anualidades do proxecto a licitar da rehabilitación e acondicionamiento de edificación para o centro de maiores e aprobación así a alteración dos porcentaxes das máximas fixadas, en concreto a porcentaxe prevista para o exercicio 2026 sería de 487.000 euros, que sería un 46,10%, que aí sí que se cumpliría, e a segunda anualidade que é do 2027, que é a que se excede, que serían 570.000 euros, que sería un 53,90%. Logo, o que se trae a proposta para poder alterar, en este caso, os porcentaxes, para poder facer a execución do que é a obra. Estamos de acordo. Sí, nos vamos a votar a favor. Moi ben. Punto 7, 5. Vale, votos a favor? Punto 7, 5491, expediente 1530/2026, solicitud de bonificación ICIO, expediente de restauración e conservación do hórreo na Praza do Pirao de Chous en Combarro. Bueno, isto xa é unha habitual, en este caso, nos plenos e nas comisións, que é a bonificación. Entendo que estamos todos de acordo. Sí. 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 Votos a favor? Vale. O punto 9, 5492, expediente 1980/2026. Perdón. Punto 8. Determinación de festividades locais 2027. Bueno, creo que este ano non é festivo autonómico o día do Pai, o día de San Xosé, e pasa, en este caso, volve a ser festivo local en Pollo San Xoán e a Mercé, que son os festivos que se proponen. Votos a favor? Punto 9, 5493, expediente 1849/2026, a aprobación inicial, modificación, relación de postos de traballo por cuestións organizativas. Ben, se trae unha memoria justificativa coa relación de postos de traballo. Vamos a ver, simplemente queríamos engadir que nesta presentamos o que é unha emenda nun dos postos para que quede claro e non haya problemas, que no posto de arquitecta,
que en este caso, para que quede máis claro e determinado na súa redacción, pois en este caso vai a ser a creación do posto en este caso dun arquitecto técnico, vale? Para que quede en este caso máis explícito no que é a propia relación de postos de traballo, e se acompaña o que é a enmienda a relación dos propios postos da RPT. Ben, aquí se trai nunha primeira parte en este caso da memoria. Entendemos que por parte, en este caso, do equipo de goberno e para unha mellor coordinación, e unha vez que incrementamos o número de efectivos da Policía Local, entendemos que se debe de facer unha mellor coordinación, e a proposta que se trae, en este caso, definir ben as funcións, en este caso da figura do inspector e da figura do xefe da policía. En este caso se dividen esas dúas funcións, por un lado estas funcións do inspector e por outro lado estas funcións do xefe de policía. Por outro lado hai un auxiliar de servicios, en este caso que era a plaza que ocupaba antes en este caso Antonio, e o que se fai é crear unha plaza máis, en este caso, centrada no propio posto, que é a plaza de ordenanza. De operador de xefe de negociado, que en este caso era en este caso unha reseña que existía na RPT que sempre aí creaba un pouco desas confusións, que era a persoa que levaba en este caso o padrón e que ahora se subilou, xa se creou que era a plaza de administrativo. Na plaza de técnico administrativo de xefe sale de servicio, en este caso é a que se convirte na plaza de arquitecto, e esa coa emenda é a que falamos de un arquitecto técnico, para que quede claro. Despois, a creación en este caso, se amortiza a plaza da creación do posto de técnico en xestión da área de cultura e deportes, que se presentaron no seu día por parte do colexio en este caso de adestradores e de profesores de educación física. Esa alegación foi estimada, e nos o que entendemos é que máis que unha figura para planificación deportiva, nos o que queremos é unha figura máis de xestión. Logo o que se crea é a plaza de técnico en xestión. Por outro lado, hai tamén en este caso na relación de postos de traballo, a amortización dun posto en este caso un traballador que se viña facendo as funcións como auxiliar de oficial de servicios xerais, e de alguma maneira se corrixe eso que se viña facendo xa habitualmente desde 2018 e se organiza dándolle xa, en este caso, o posto que desempeña desde ese 2018 como oficial de servicios xerais. Despois tamén había unha petición que se leva moitos anos, en este caso neste Concello, que era a relación de postos de traballo, que era o posto de abogada directora do Centro de Información á Muller, que presentaba, en este caso, para a súa puntuación, que se represente e que valore o que é, de alguma maneira, o que é a xefa de servicio do propio CIN, e así, en este caso, se incorpora nesta relación de posto de traballo. Despois, hai unha das plazas de oficial de mantemento que normalmente non se dá cuberto, e o que se crea ora é unha plaza máis específica de servicios, pensada máis nunha persoa relacionada máis con temas de soldadura e demais, porque, según nos comentan, os servicios, en este caso encargados xerais e demais, que sería un posto que tendría bastante cabida pola demanda que existe propia no traballo, e pasa a ser un oficial de mantemento coa especialidade tamén de soldadura. E creo que estarían todas, en este caso, as propostas que se traen destas modificacións estarían todas explicadas. Sí. Sí, grazas. Respecto a esta proposta, nos queríamos engadir varias cuestións. Por un lado, entendemos que é unha proposta que se recollen modificacións que poden ser necesarias ou incluso razonables para unha mellora do servizo, pero por outro lado fago miñas as súas palabras que vostede decía ademais que respondía a unha decisión do equipo de goberno para unha mellor organización. En ese punto é onde está precisamente a nosa discrepancia, porque efectivamente, aparte de presentar modificacións que van a mellorar determinadas
cuestións no personal, que, bueno, que sempre que sexa para mellorar benvido sea, fala de, concretamente, de cambios que se van a realizar na policía local. Nos entendemos que se modifiquen ou que se fagan cambios dos mandos non van a resolver posibles problemas ou conflitos que afectan directamente á veciñanza e, bueno, dende a nosa experiencia de goberno entendemos que, bueno, que dende unha xestión de diálogo e de consenso se poden resolver determinadas cuestións organizativas, como di vostede, que ademais, polo que recolle aquí na proposta, teñen que ver con competencias, que se vai a crear un novo posto, e nos entendemos que crear máis mandos na policía local e incrementar gastos e que non responde, en todo caso, a poder resolver problemas actuais que vostede ten e que, ademais, que cada vez que eu aludo os mesmos sempre me di que vostede o que fai é non consentir determinadas cuestións que nos consentíamos, pero vau os feitos, porque, bueno, gustame decir as cousas claras, e os feitos son que, dende que vostede entrou no goberno, ten problemas que antes non existían. E son problemas, e me vou a centrar en problemas do servizo, porque aquí vimos a falar de servizos que, ademais, veñen sufrindo os veciños, como é un dos problemas que vostede tivo nestes últimos anos, de non poder ter aberta a policía local de maneira continua, problemas na realización e organización de moitos eventos e problemas ao final que afectaban a moitos veciños que se estaban ou se sentían implicados en conflitos que non lle competían resolver. Eu entendo que esta proposta que vostede trae aquí é precisamente para poder resolver algunhas das cuestións que eu estou enumerando. Haberá outras que podrá vostede, se o considera, compartilas. Estas cuestións a nos din que non se resolven incrementando postos e novos mandos ou postos de confianza, neste caso na policía local. Entendemos que se resolven pois a través de consenso, a través de diálogo e a través de xestión. E por iso que discrepamos con esta proposta que se trae. A respecto tamén de cando veñen outras propostas de personal, sempre incidimos nunha cuestión que, bueno, que ata mentres estivemos gobernando nos sempre se daba, e ademais vostede era moi insistente preguntando que era que existira consenso entre todos os sindicatos. Todas as propostas que se traen non veñen con consenso unánime dos sindicatos. Pode ser que sea por unha persona, por dúas ou por tres, pero a unanimidade non existe, que é unha cuestión que vostede reclamaba tamén cando estaba aquí e non reclamamos agora que somos nosos que estamos aquí. Entón, estas cuestións lévanos precisamente a discrepar con unha parte da proposta que aquí se recolle. máis nada. Si, a ver, o que traemos aquí a aprobación, resumindo, 6 postos de nova creación, amortízanse outros 6, un posto incorporado por unha corrección ou por unha omisión, un erro, outro con cambio de denominación e funcións, un incremento do complemento específico noutro, modificacións das funcións de inspector de policía e modificacións, derivacións e códigos e creación dun posto, dunha ficha independiente para o xefe da policía. Logo nos chama a atención que se fai unha emenda ao goberno a sí mismo para modificar unha proposta que foi supostamente negociada, que foi informada e se cambia de nivel A1 a un nivel A2, para que nos entendan, de arquitecto a aparejador, a que agora se denomina arquitecto técnico. Claro, as cuantías que están informadas e que están recollidas nos informes son outras, por lo tanto,
esa corrección non está modificada nos informes, e ao mesmo tempo na propia mesa de negociación se está modificando o negociado na mesa de negociación. Creemos que eso pode ser irregular e en caso de recurso poden tumbarlle a modificación da RPT. Por lo tanto, deberían actualizarse os informes. Se supón que a RPT é un documento que planifica e xestiona a xestión, a relación que ten o persoal coas súas funcións. É dicir, é un documento de planificación que prevé unha serie de postos para cubrir unha serie de necesidades que ten o Concello. Pero vostedes, desde marzo do 25, estamos a falar, xa non lle falo desde que entraron, que hai moitas máis, desde marzo do 25, pouco máis dun ano, modificaron a RPT 4 veces, cousa que é tremendamente chamativa, porque non se converte entón nun documento de planificación, se converte nun documento para estar movendo fichas como se isto fora xedrez para non sabemos que intereses. É dicir, a natureza da RPT perde o sentido cando se modifica nun ano 4 veces, non ten ningún tipo de sentido. Primeiro, nun mesmo ano crean un posto e no mesmo ano amortizan ese posto. Nun ano crean un posto e nese mesmo ano alteran as condicións dese posto. Eso non se entende. E logo, no caso da dotación desta persona para urbanismo, tamén define unha clara improvisación, porque entre aparejador e arquitecto, entre arquitecto superior e arquitecto técnico, hai unha diferencia evidente de categoría, de salario, de funcións, que é moi chamativo que se cambie así a través dunha emenda. Logo, se vamos ás fichas policiais, as fichas do que falábamos do posto de inspector e do posto de xefe da policía, nos chama a atención que as propias fichas fan mención ao Concello de Baiona. É dicir, é un cortapega, pero se olvidaron de, polo menos, cambiarlle o nome do Concello. Nas propias fichas, xefe de policía, Concello de Baiona. Inspector, Concello de Baiona. Quero decir, isto é un erro de corta e pega, pero que é ilustrativo perfectamente do modo de funcionamento. Logo, a estrutura do servizo de policía non se resolve gran cousa. O que fan é generar unha ficha, un posto a maiores de jefe da policía, segregando do posto de inspector. Pero entendemos que hai un principio jerárquico na policía local, e espero que me aclare isto. Supoño que no momento en que hai un inspector de policía, sexa este o que sexa, o integre a persona que gane o procedimento de selección, non hai outra opción que sexa o jefe da policía. Entendo que ou se está creando unha duplicidade no posto de inspector e generando 2 inspectores, cousa que sería moi chamativa, porque ningún concello do entorno, incluso con moitos máis habitantes, teñen 2 inspectores. Me gustaría que me aclarara. Entón, este principio jerárquico me chama moita atención, porque se se crea outro cargo de inspector, pois habría que poñelo expresamente. Logo, que decía, se amortiza un posto que se creou hai uns meses, é dicir, se crea un posto que se supón que para modificar a RPT é que é un posto estrutural do Concello, é absolutamente necesario, e esa necesidade estrutural do Concello en 2 meses se tira por terra, é dicir, xa non é estrutural. Entón, a RPT non está para isto, a RPT non está para improvisar, a RPT é un documento que organiza o personal do Concello en base a unhas necesidades, pero sobre todo en base a un principio de xustiza entre os propios traballadores, donde se establece un equilibrio entre as retribucións en postos análogos, donde se establece unha serie de necesidades en unhas determinadas funcións. Por tanto, estas improvisacións a min e ao meu grupo lle chaman moito a atención. E logo, sí, remato, alcalde, creo que estas cousas que eu poño de manifesto, creo que evidentemente os sindicatos o coñecen, o saben, hai diferentes contradicións ou puntos de vista dos diferentes sindicatos que
que non todos teñen os mesmos intereses ou defenden exactamente as mesmas cuestións, uns están de acordo e outros non están de acordo. Por lo tanto, creemos que isto pode tamén generar recursos que cuestionen o propio funcionamento do Concello. Nada máis, gracias. Moi ben. Bueno, eso é a diferencia dun goberno ahora a un goberno único que existía anteriormente. É dicir, a RPT é un documento vivo e que ten que dar resposta ás peticións dos traballadores. Cal é a diferencia? Que nós, os traballadores, non temos aquí unha versión para intentar transmitir a opinión pública que todo o que se fai aquí é así un entramado. Non, isto son peticións que hai dos propios traballadores. É dicir, o concelleiro de persoal e eu nos reunimos ao inicio de mandato, por exemplo, no Pazo de Servicios Sociais, e mentres antes se lle dicía que Dios proverá, por poñerlle un exemplo, cando nos chegamos había unha traballadora social, agora hai 3. E as persoas, tanto as traballadoras sociais, como en este caso o personal do CIN, que levan pedindo algunha desas modificacións fai 8, 9, 10, 12 anos en algún caso, pois agora poden comprobar, non con palabras, porque está moi ben cando as vemos, darlle un abrazo, darlle boas palabras, pero se cos feitos e cos votos no pleno van a poder comprobar que partidos e que concelleiros apoian, en este caso, as súas peticións, en este caso, de fai moitos anos. Logo, está moi ben, decir, ao final os plenos se ven, por sorte, e co voto en contra de varios partidos que se forman aquí a corporación, e os traballadores poden comprobar, por exemplo, peticións que existían de xente que levaba traballando de 2018 ocupando un posto e neste caso, pois, nunca se formalizou o posto que ocupaba, o incremento da súa valoración, que tampouco se realizaba, e claro, cando se subilan persoas, unha cousa que podíamos facer é estar cos brazos cruzados e non facer nada, e a outra é amortizar e adaptar o Concello aos novos tempos. Logo, a nós, a RPT, se hai que traela 3, 4, 5, 6, 7, a vamos a traer, porque entendemos que vai ser moi boa para a organización do Concello. E porque escoitamos, decir, e porque contamos coa opinión dos técnicos, pois, no caso, por exemplo, decir, me gustaría saber se vostede está en contra de que se faga a praza de arquitecto técnico, porque dixo moitas cousas, parece que é algo que se quita o equipo do goberno da chistera, é dicir, non, nos quitamos esa plaza porque entendemos e falamos co propio servicio e a recomendación que nos fan para eles ser máis áxiles e para dar un mellor servicio aos veciños é que esa plaza sexa de arquitecto técnico. A ver, da portavoz do BNG, nos damos unha serie de consellos, están moi ben todos os consellos, pero foi unha pena porque vostede foi responsable concelleira do servicio da Policía Local e pudo incorporar todos eses consellos que nos dá. Nos, o que non estamos de acordo, por exemplo, que unha mesma persoa pois teña 76 funcións e despois, cando se lle pide facer algo, o que nos di é que non dá abasto porque ten que facer tantas cousas, bueno, pois vamos a intentar resolver eso. E como resolvemos eso? Dividindo as funcións. Logo, por un lado están, como pasan en casi todos os concellos, as funcións do inspector jefe e as funcións do jefe da policía. Pode darse o caso que a mesma persoa ocupe a plaza de inspector e a plaza de jefe, e pode darse o caso, como se dan outros moitos concellos, que o inspector sea un axente e o jefe da policía outro. Non hai ningún tipo de problema, nin hai ningún tipo de ilegalidade porque o recoller, claramente. Por outro lado, di vostede que nós antes resolvíamos isto. Mentira. Vostede ten unha solicitud que, por sorte, bueno, tamén están por aquí polo Concello, onde se facía unha petición xa fai moito tempo de crear a plaza do oficial. Non fixeron nada. Nós creamos a plaza do oficial. Logo, hai dúas formas de facer, é dicir, unha era non facer nada, non tocar a RPT. Claro, cando falas de 3 partidos nun goberno, non é fácil tocar un RPT. Fíxense, en Cambados, por culpa dun RPT, saltou polo aire un goberno. Logo, é habitual, cando nun concello gobernan moitos, a RPT suele ser un documento moi, moi sensible. Logo, a postura de ustedes era non traer a RPT. Logo, a RPT podría estar 3, 4, 5, 6 anos sin tocar. Logo, por exemplo, nos que facemos? Se subila a persoa que levaba, en este caso, o padrón, e que facemos? Pois como se subila, non facemos nada. Se subila a técnica de aperturas, pois según vostedes, pois non facemos nada. Non, nós o que traemos son propostas analizadas e, por certo, para que todos os veciños teñan todos os datos, propostas que foron votadas a favor pola CIGA, por Comisións Obreiras e por unha parte do CSIF. Para que quede claro.
Logo, casi podemos falar dunha totalmente de forma unánime. Despois, bueno, hai outras persoas que ao mellor non lle interesa porque en vez de defender aos traballadores igual defenden os seus intereses particulares, é dicir, eso é outra cousa. Pero a casualidade é que casi todo os sindicatos que representan os traballadores votaron a favor. Por qué? Porque non son peticións do equipo de goberno. O equipo de goberno que é unha cadena de transmisión para levar a cabo peticións e demandas históricas. Pero isto está moi ben, porque por sorte, cos votos que os emitemos aquí cada un dos concelleiros, os traballadores desta casa van a saber quen está pola labor de facer cambios e dar resposta a peticións históricas nalgún caso e quen, hoxe aquí no pleno de unha cousa, despois cando se encontra cos traballadores intenta agradar, pero unha cousa é agradar coas palabras e outra cos feitos. E iso é a realidade. Nos vamos a seguir modificando a RPT? Sí. Vamos a dar, por exemplo, estamos contentos coa directora do CIN? Claro. Hai que respetar o seu traballo? Sí, que hai que respetalo. Vamos a votar a favor de incremento de puntuación? Claro que vamos a facer. Vamos a, en este caso, a modificar a persoas que vostedes nombraron no 2018 ocupando un posto e que nunca lle deron a súa categoría? Claro que vamos a facer. Xente que se subila, hai que actualizar os seus postos de traballo? Claro que vamos a facer. Vamos a escoitar a arquitecta que nos di e nos recomenda de incorporar unha arquitecta técnica? Pois vamos a facelo. Porque somos un goberno que escoita, un goberno transparente e un goberno que funciona. Porque o fácil sería non facer nada. Moi ben. Intervención, segundo turno? Sí, bueno, aludindo un pouco ao que me decía vostede, eu non veño aquí nin pretendo dar ningún consello, eu simplemente fago a miña intervención, pode ser mellor ou peor, pero é a miña intervención. Mire, vostede fala de que recolle as peticións dos propios traballadores, vale, pareceme ben, pero aparte de recoller as peticións dos propios traballadores, recolle as peticións propias do goberno, porque cando vostede está aquí e está falando de que hai determinadas necesidades, e vou ao tema da policía local que vostede ten que subsanar, vostede vai a crear un novo posto que se pode decir que vai a ser de designación directa. Ben? O que non se pode facer é ir creando un goberno na sombra onde vostede vai creando os seus cargos de confianza. E tamén o vai a facer neste caso na policía local. Nos entendemos que iso non resolve os problemas que están tendo os veciños a respecto dos servizos. Facer modificacións nos mandos das súas competencias ou crear novos cargos de confianza. Vostede falaba de que cando estábamos no goberno, que éramos un goberno a tres e que non podíamos decidir nada. Éramos un goberno electo polos veciños. Cando vostede está nomeando un goberno na sombra de cargos de confianza, son cargos que non se presentaron ás eleccións e que non foron elexidos polos veciños. Esa xa é a primeira diferencia. Vostede... Solo, si me permite, e como está elexido? Perdón, como está no seu turno, vai incrementar o tempo, pero que vostede o alcalde... Pero para que quede claro, só unha cousa, vostede nos di que nos eleximos de forma como decisión do equipo de goberno. Logo, ten a oportunidade de explicarnos como decidiron vostedes a elección do inspector accidental da policía. Ben, moi ben, podo seguir coa miña intervención porque creo que vostede está pensando que está en rogos e preguntas da oposición, pero non. Lémbrolle que o alcalde de Poio está como alcalde, presidente do pleno, eu estou aquí, son a portavoz do BNG e estou moi humildemente facendo a miña intervención, sinto que se poña nervioso, pero rogos e preguntas non está dentro deste apartado. Continúo co que estaba dicindo e ademais coa súa maneira de actuar vou a decir que reafírmome en que realmente está creando un pequeno ou grande, non o sei, goberno na sombra. Nos entendemos que iso se fai a través da xestión, do consenso e do diálogo, que son ferramentas que atado agora vostede non con todos os traballadores puxo en marcha e vostede o sabe. Entón, o apuntaban antes, o decía antes o portavoz do Partido Socialista, eu me reafirmo tamén. Vostede pode decir que este é un documento aberto, estaría mellor que estivese planificado, pero nós seguimos dicindo, e ademais fago súas as palabras
cando fixo a presentación deste punto donde decía que recolle unha decisión do equipo de goberno por motivos organizativos que van a incrementar un novo cargo de confianza para o goberno. Vostede di, que facíamos nos antes? O que ten que mirar é o que está facendo vostede agora, claro que sí. E o dito, vostede criticaba o que democráticamente elixiron os veciños, pero vostede nomea a persoas que non foron elixidas polos veciños. Nos pensamos que para poder resolver os equipos de personal tratase de resolvelos co personal, non indo en contra do personal. E todo isto, ao final, decímolo porque quen vai a estar perxudicado e quen se perxudica precisamente desas decisións e desa xestión son as veciñas e veciños, que son os que miran mermados os seus servizos. E dito isto, seguimos mantendo pois o que decía ao principio, que podemos estar de acordo nalgún dos puntos que se recolle na proposta. Tamén somos conscientes de que cada ano a legislación vai mudando, as necesidades tamén, e con iso tamén ten que ir mudando as condicións do personal. Obviamente non poden ser as mesmas as de agora que as de fai 10 anos, porque todo cambia e as condicións dos personales teñen que cambiar tamén, igual que cambia a normativa e a legislación. A respecto do dito ao principio, creemos que esta proposta incluye tamén decisións políticas que non compartimos. Máis nada. Ben, ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. É dicir, vostede recoñece que a RPT se modifica non en función dos intereses do Concello, senón en función das peticións dos traballadores. É dicir, iso é o análise que vostede fai. A RPT non está para iso, a RPT está para organizar o Concello en función das necesidades obxectivas do Concello, non en función das peticións dos traballadores, senón en función das necesidades obxectivas que ten o Concello. Di que parece mal que non sepan o que van a necesitar. Non, o que queremos é que un goberno tan unido, que vostede di que son tan unidos, non pode ser que estén cambiando de opinión cada 2 meses. Non ten ningún sentido. É dicir, supoño que vostedes, como goberno tan unido, terán unha planificación e cumplirán esa planificación. Cando están improvisando sistemáticamente, cambiando os postos, hoxe o creo, mañán o modifico, pasado o elimino, creo outro, elimino o anterior. Eso é que falta de planificación, falta de xestión, improvisación absoluta, e logo, bueno, pues si iso non sei se é unha característica dun goberno unido ou se é característica dun goberno perdido. Non me contestaron, non me contestou. Vai haber 2 inspectores, sí ou non? É unha pregunta moi concreta que vostede como alcalde ten que responder. Vai haber 2 postos de inspector, sí ou non? E logo non me di tampouco por que trae unha emenda a seu mismo documento sin informar esa emenda. Tamén fixo alusión ás votacións dos sindicatos. Non é certo que no CESIF votaran uns a favor e outros en contra. Hai unha abstención e o resto a favor. Porque acostuma a utilizar así medias... Sí, en contra, perdón. Sí. Creo que son 5 en contra e unha... 6-4. Sí. O que quere decir é que, bueno, hai que ser máis preciso nas afirmacións que se fai. Entón, cónteme exactamente... Hai un persona que non votou. Sí. Bueno, volvendo ao asunto, é importante que a RPT sea un documento, sí, home, un documento que se pode modificar, que se pode alterar, o que non ten sentido é que se este improvisando sistemáticamente e modificando cada 5 minutos, porque é un documento moi importante. E logo tampouco me di nada do corta e pega do Concello de Baiona, ni me di nada tampouco, porque non lle interesa, da modificación desos postos de inspector e a creación de un posto a maiores de inspector. Si é certo, non é certo, si na práctica vai haber 2 inspectores
ou non, porque sería algo inaudito nos concellos da entorna. Moitas gracias. Ben, empezo polo final, é dicir, vamos a ver, como vostede sabe, o que pasa que vostede sempre xoga con eso de que como están escoitando os veciños, a ver si cola. Vostede sabe de sobra que un documento dese non redata ningún concelleiro, o redata en este caso, un funcionario ou un técnico de área. Lle pido disculpas en nome do técnico de área e me fago responsable do posible error que pudera ter pois nun corte e pego. Si lle bulta culpa ao técnico, non se lle bote fai. vostede porque sabe vostede que non fai. É dicir, logo, punto, non hai problema, pero asumo eu a responsabilidade dese erro, non hai ningún problema. Defendo a todos os traballadores do Concello. É responsable vostede de copiar a ficha? Sí, eu asumo eu, non hai problema ningún. Sempre defendería os traballadores, non son tan cobarde de poñelos por diante. Non hai ningún problema, asumo eu totalmente. Si, que o técnico foi a buscar a ficha a Bayona. O asumo eu totalmente. Ben, dito isto, vamos a ver. Di vostede, falta transparencia, falta, ustedes cambian, non falta improvisación, falta xestión. Non, o que faltaba cando chegamos aquí era un técnico de cultura. Que vostedes, despois de tantos anos, non tiñan. Logo, nos temos que buscar unha solución para intentar optimizar recursos. E intentamos que, fíxese que somos de optimizar, que intentamos que ese mismo técnico contribúa nos servicios tanto de deportes como no de cultura. Pero non fai falta transparencia, non, que faltaba era un técnico que desde que chegamos aquí, vostedes levaban casi 18 anos, permítame a expresión, trampeando con unha plaza de plan máis provincia, unha colaboración dun plan de non sei que, decir, pero nunca consolidaron esa plaza. Logo, nos chegamos aquí e dicir, cal é o problema? Vamos a intentar solucionar o problema. Como se soluciona o problema? Pois buscando un técnico para esa área que carecía desde fai moitos anos este Concello. E con eso, con todo, nós desde que chegamos ao goberno seremos uns improvisadores, pero levamos 3 plazas de policía. Vale? Logo, nós, cando chegamos aquí, nos reunimos coa policía local, nos di, necesitamos máis asentes. 3. Oxalá pudiéramos ir máis rápido, pero para crear as plazas temos que ter os cartos, facer os exámenes e todo eso. 3. Creo que fomos bastante rápidos, que vostedes tardaron bastante en quitar 2 plazas. É dicir, nós, 3 anos, bueno, menos de 3 anos, 3 plazas. Claro, logo empezas a analizar e diste, no, o problema non está en incrementar asentes, porque incrementamos asentes, pero non se solucionan os problemas. Pois vamos a empezar por arriba, intentando buscar unha solución. Cal é a solución? Separar as funcións. Igual nos entendemos que un inspector non pode ter 76 funcións. Vostedes o mellor pensaron que era persona idónea, que lle volvo a repetir. Hasta onde eu sei, porque vostede parece que nos inventamos as cousas, pero hasta onde eu sei, o inspector accidental da policía non aprobou ninguna oposición. Foi nomeado por vostedes. Ou non, ou me equivoco, porque hai que falarlo todo. Foi nomeado por vostedes. Nos o que facemos é separar as funcións de, por un lado, inspector, plaza de inspector, e por outro lado, o xefe. Non son 2 plazas, a ver se lle queda claro, señor portavoz dos Partidos Socialistas, señor Gregorio, non son 2 plazas de inspector, é unha plaza de inspector e unha plaza de xefe. Pode darse o caso que unha persoa sea inspector e xefe, ou pode darse o caso que un asente sea un inspector e outro sea un asente. Non hai ningún tipo de problema que o garantiza a lei. O que dicía antes, di vostede, isto é unha decisión do goberno que ten que buscar os intereses dos veciños. Oiga, eso me parece a maior falta de respeto hacia os traballadores desta casa. É dicir, eu entendo que cando falo cun funcionario, o que me está transmitindo son melloras para agilizar os servicios e para dar melloras e respostas aos veciños. Logo, se nós queremos, en este caso, que mellore o urbanismo no noso Concello, que vou a falar? Co Servicio de Cultura? Non, falo coa responsable máxima que vostedes puxeron no urbanismo, que é a arquitecta. Nos sentamos, concelleira, alcalde, que necesitamos? Isto, outro. Nos o que queremos é axilizar. Proposta da responsable máxima do urbanismo, plaza de arquitecta técnica. Aquí está. E nos eso, home, que podíamos facer? O mellor non sei que facíamos vostedes cando gobernaban. Ir aquí, non escoitar a nadie, non ser dialogantes, e imposición. Non. Si os traballadores, os máximos coñecedores do servicio, nos indican que a mellor opción para axilizar o urbanismo en Pollo é crear a plaza de arquitecta técnica, aquí estamos. E así vamos a seguir. Pero esa é a diferencia. Repito, desde que chegamos, 3 novas plazas de policía, chegamos con unha traballadora social, hai 3, optimizamos recursos, antes aquí moitas veces se xubilaba xente e pasaban anos e non se optimizaban esas plazas, e non vamos máis rápido porque a lei non nos permite. Porque, como ustedes sabrán, para poder facer os exámenes dunha plaza ten que estar totalmente xubilada a persoa. Pero que estamos facendo? Optimizando os tempos. Temos, en este caso, pois, a persoa que está, por exemplo, como técnica de aperturas, que xa está no último trámite para xubilarse, nos axilizamos todo isto para que cando xubile, poder sacar esa plaza.
O conserxe que se xubila está de vacacións nestes momentos. Cando se xubile, xa podemos crear esa plaza. E así seguiremos. A diferencia, cando estaban vostedes, non se facía nada e nos encontramos en problemas como isto. Por exemplo, despois de 15 anos, non ter unha técnica de cultura no Concello, coa actividade cultural que hai neste Concello. Eso é a realidade. Logo, non son caprichos dos concelleiros ni do goberno, non. Son suplir carencias que vostedes durante 28 anos foron incapaces de facer. É así. Moi ben. Pois vamos a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Moi ben. Seguinte punto. O 10. Expediente 5494 498/2016, aprobación da segunda modificación do convenio coa Deputación de Pontevedra, servicio de implantación, uso, soporte dunha solución do Padrón Municipal de Habitantes. Sí, primeiro temos que ratificar o que é urxencia. Isto foi un expediente que se nos envía desde Deputación, que houve unha serie de modificacións. Isto fai meses pasou por aquí, xa habíamos aprobado, e parece que hai unha serie de modificacións, e o que nos mandan é para que quede claro, pois, un segundo punto que queda ahora modificado para que o volvamos a votar e así quede totalmente actualizado. Logo, votos a favor de, en este caso, de ratificación para... Vale. E ben, votos, non sei se hai alguna intervención. Vale. Votos a favor da aprobación. Vale. Ben, o punto 11, mocións urxentes. Creo que hai unha moción do BNG, que creo que foi tratado na Comisión de Patrimonio, se non me equivoco. Vamos a ratificar a ausencia, se non hai problema. Votos a favor. Moi ben. Nada, ten a palabra a portavoz, me imagino, do BNG que defende. Grazas, sí. Bueno, pues traemos esta moción, que é unha moción que queremos traer aquí precisamente para traer unha vez máis, porque non é a primeira vez que traemos este debate, para falar da Casa Barroca de Combarro, que está, como todos sabemos, dentro do conxunto histórico que a súa vez está declarado ben de interés cultural. Este inmoble que todos coñecemos, caracterizado por a súa arquitectura e precisamente tamén por a súa ubicación, sufriu unha expropiación forzosa por parte da Dirección Xeral de Belas Artes no ano 72 e 73. E unha vez acontecidos eses feitos e a través das investigacións que se levaron a cabo por parte da Asociación Asolaina e por ende a través tamén de un dos catedráticos que forma parte desta asociación, Rafael Vallejo, no 2021 e o fío de acontecementos que se deron intentando facer unha venta privada dese inmoble, comenzamos a pôr en marcha os antecedentes do mesmo. Os antecedentes que recollemos aquí na moción para acreditar e que acreditan a titularidade estatal dese inmueble se basan en tres, que serían os máis importantes. O primeiro, que existe unha compra acreditada donde o Estado adquiriu ese edificio entre os anos 69 e 70 aos descendentes de Carmen Romero. Existen tamén probas de que do pago dese inmoble a intervención do Estado e ademais son probas que existen documentadas donde se fai o pago da expropiación a Dirección Xeral de Belas Artes no ano 1981.
e non consta pola súa parte ningunha transferencia á Xunta de Galiza. Dito isto, fágolo dos antecedentes porque precisamente o que vimos a reivindicar na nosa moción é que se proceda pois a través deste acordo que tomemos hoxe aquí a instar aos ministerios pertinentes e por ende tamén ao Estado para que se proceda a pois digamos que a oficializar a titularidade pública deste inmoble. No 2021 empezaba pois a preocupación de moita parte da veciñanza e preocupación tamén das persoas que formamos esta corporación porque veu este asunto varias veces ao pleno e precisamente pois a preocupación se daba no momento en que fomos coñecedores de que se iba a producir unha venta privada deste inmoble que entendíamos que era un inmoble que tiña que ter unha finalidade pública. No seu momento estivo xestionado por unha asociación, pero por ende non podíamos consentir que tivera unha venta de privados. E a partir de aí comezamos esta, digamos que, reivindicación da necesidade de que se convirta nun ben público e ademais que se oficialice a súa titularidade que a día de hoxe todavía non está de todo acreditada, a pesar de que, como decía antes, de que existen antecedentes que claramente deixan reflejado que esta propiedade foi comprada polo Estado. Por iso mesmo, os acordos que traemos aquí e que entendemos que temos que, entendemos sería interesante que foran de maneira unánime, sería primeiro instar o Ministerio de Cultura, neste caso, a acelerar a revisión e análise de toda a documentación histórica que foi achegada pola Asociación A Solaina e o testemuño certificado tamén, neste caso, da familia propietaria orixinal, que demostran que a adquisición foi feita por o Estado. En segundo, queremos tamén que se acorde solicitar ao Goberno do Estado que a través da Avogacía Xeral do Estado se fose preciso proceda á inscripción rexistral definitiva da Casa Barroca Sita na Rúa da Rampla número 5 a favor do patrimonio público, garantindo a súa total protección fronte a calquera intento de apropiación privada, que creo que o que nos debe preocupar. Terceiro, instar ao Ministerio de Cultura, a Xunta de Galiza e o propio Concello de Poio a que se abra unha vía de colaboración institucional para recuperar e actualizar o proxecto museístico orixinal do ano 1969, co fin de que o inmoble pois acolla un lugar onde poder disfrutar da cultura, das artes e da tradición popular e de museo do mar que poña pois en valor a vida do noso Concello e tamén a cultura de Combarro. Por suposto, dar conta destes acordos aos ministerios, Consellería e tamén a unha das asociacións que leva loitado durante anos polo recoñecemento público deste inmoble que é a Asociación A Solaina de Combarro. Gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Sí, bueno, en primeiro lugar, creo que é conveniente para os veciños que nos están vendo aclarar que se trata de unha edificación anexa ao que se denomina Casa do Ateneo, que ten esta balconada barroca característica. Se trata dunha edificación anexa a esta principal que viña usando o Ateneo para situarnos, que foi rehabilitada grazas a un convenio firmado polo anterior goberno no 23. Se coñece, a raíz de que un particular puxo a venta en canales de venta de inmuebles a través de internet este anexo ou esta edificación adyacente a esta Casa do Ateneo, pois puxo en toda a alerta sobre que esa edificación se consideraba de uso público, se consideraba de titularidade pública
se fixo unha labor de depuración, de análisis e de búsqueda que hai que agradecer a Asociación A Solaina e a Rafa Vallejo polo traballo exhaustivo que fixo de búsqueda de información e de clarificación de todo este entramado, porque cando se fixo a transferencia a través do Estatuto de Autonomía para a Autonomía Galega desde o Ministerio de Cultura dos bens que pasaban a titularidade da Xunta, pois no inventario non viña esta edificación, senón xa estaría todo resolto. A cuestión é que se atopou documentación que acredita que efectivamente no seu momento o Ministerio, coa intención de facer ali algo expositivo, unha especie de museo da vida mariñeira de Combarro, pois comprou este inmueble. Aparecen unha serie de referencias aos pagos, unha serie de referencias documentais a toda esta xestión por parte do Ministerio no seu momento. Isto non foi elevado a rexistro, nin, como decía, non está no inventario da transferencia dos bens do Ministerio e a Xunta de Galicia, polo tanto, quedou un pouco aí no limbo, o que deu pé a que, de alguma maneira, alguén, como herdeiros desos titulares antigos desa familia, considerara que podía pertencerlle esa propiedade. O pagamento de 150.000 pesetas no ano 1973 está documentado, xa hai unha serie de documentación, incluso de comunicación entre a familia e o propio Ministerio, incluso entre ao Ministerio e os responsables daqui de Pontevedra que xestionaban eso, dicindo como iban avanzando as negociacións, pero falta esa acta definitiva que acredite que efectivamente foi aceptado ou elevado a público ou que forma parte do patrimonio do Estado. E neso no que se está traballando. En calquer caso, a propia familia, os herdeiros directos desta persona, Florinda Salgueiro, declararon que efectivamente eles xa consideran que esa vivenda non é súa na medida en que entenden que foi comprada ou foi adquirida polo Ministerio. Por lo tanto, apoiar a moción, agradecer o traballo da Asociación A Solaina nesta labor de investigación e de loita para acadar a documentación para clarificar a procedencia desta titularidade e, por lo tanto, estamos completamente de acordo coa moción, estamos de acordo con exixir que dentro do Ministerio se den os pasos necesarios para acreditar e declarar a titularidade pública dese inmueble tan necesario, tan importante para Combarro e para Pollo, na medida en que representa xunto todo un conxunto edificatorio que leva moitos anos tendo un uso público vinculado ao Ateneo, vinculado a Combarro e vinculado a unha serie de actividades, de propostas, de iniciativas de carácter público. Por lo tanto, creemos que debemos apoiar esta moción, creemos que a loita e pelexar por a titularidade deste inmueble é máis que xusto, por lo tanto, os socialistas estamos completamente a favor. Desde o equipo de goberno, xa na comisión da mañá o voto foi favorable. Entendemos que, en este caso, esta casa, como todos sabemos, xa foi utilizado de forma histórica polo propio Ateneo. Todos os que estamos aquí dentro temos ido a moitísimas exposicións, Semana Cultural de San Roque, onde se facían habitualmente, actividades que se fixeron dentro. É moita a vida dos veciños e veciñas de Combarro e de Pollo que se fixo neste edificio. Logo, nos entendemos que é algo prioritario o feito de que siga sendo patrimonio de todos os veciños de Pollo e en particular e especialmente dos veciños de Combarro. Dito isto, hai que ser xustos e recoñecer a labor da Asociación A Solaina e sobre todo esa labor de investigación por parte de Rafael Vallejo Pousada. No 2021 creo que fora cando se había negado o propio Ministerio, non recoñecía realmente a súa, en este caso, negaba ter esa constancia de condición de propietario. Parece que en este caso insistir e traballar e esa labor de investigación que hai que recoñecer tan importante,
pois ao final pois parece que hai unha aportación de documentación e esperemos, bueno, que ao final pois o propio Ministerio, pois eu espero, e o propio Goberno que acepten eso e que se recoñece que é unha propiedade do Estado. A partir de aí, creo que o traballo de todas as institucións, de todas as administracións, poñerse a traballar. O importante é ter, en este caso, o que é a propiedade clara e a partir de aí, pois, continuar con ese proxecto. Nestes momentos pois, está coa remodelación da casa que vemos máis na propia plaza, pero sería, creo que para todos, eu creo que isto debe ser unánime para toda a Corporación do Concello de Pollo, pois poder crear pois ese museo de artes e tradicións populares ou museo do mar que poña en valor o que é a tradición e a realidade de Pollo e de Combarro en particular. Logo, o noso voto vai ser favorable e oxalá canto antes pois podamos ter clara esa propiedade e poñernos a traballar en eso, en ter en todo ese conxunto de edificacións e que sirva tamén pois de mostra do que fomos, do que somos e do que seremos, pero sobre todo co orgullo de pertenza pois a un concello tan relacionado co mar. Así que o noso voto vai a ser totalmente favorable. Sí. Nada, simplemente decir que sempre temos o deber de defender o uso público dese inmoble, sempre tivo un uso público e todos podemos disfrutar del e precisamente foi no ano 2021 cando se nos alerta ou cando, non se nos alerta, non podemos ter coñecemento de que se ia a producir ou estaba a punto de producirse unha posible venta privada. Iso é precisamente o que, o punto para que comezase todo este traballo para poder documentar precisamente a titularidade pública deste inmoble. Agora, no 2026, parece que se abre a luz a que o camiño para declaralo ben público está máis preto e, que penso que é un camiño onde temos que ir todos da man, estar todos de acordo, porque creo que todos queremos recuperar o uso dese inmoble para o pobo e que mellor maneira de facelo que a través da cultura do mar que nos identifica a todos. Máis nada. Ou pasamos a votación? No, simplemente aclarar que incluso a propia, cando se comprou a la Pro 73 era un edificio ruinoso e foron os propios veciños, en moitos casos con subvencións públicas de diferentes administracións, Diputación, o propio Concello, que foron recuperando ese espazo. Polo que me comentaron, incluso aportacións deles propios, de particulares, os que levaron a cabo tamén. Polo tanto, quero dicir, sempre estuvo vinculado e recoñecido desde a perspectiva social e incluso institucional que era un edificio de carácter público, nunca se cuestionou ese aspecto, simplemente eso. Moi ben, pois eu creo que o mellor que podemos facer é, en este caso, pois, hai unha, creo que vai ser por unanimidade e a partir de aí que reciban un mensaxe claro de toda a veciñanza de Pollo e da corporación que representa a todos os veciños e veciñas deste concello a necesidade e o interés de que ese edificio sexa público e do disfrute de todos. Ben, votos a favor? Moi ben. Pasamos á actividade de control. Sí, estado de execución dos acordos. Sí, conta do estado de execución dos acordos procedentes e demais dos decretos da alcaldía. Segundo comentario. Ben, turno de rogos e preguntas, o turno do BNG. A miña pregunta vai dirixida ao alcalde. Sí. Queríamos saber si, vostede nos pode decir si sabe, porque non se nos dá traslado a acta da reunión da resolución do concurso literario Xaime Illa que levamos reclamando tanto o noso grupo como os compañeiros do PSOE dende a Comisión de Cultura de maio deste ano. Entonces queríamos saber si vostede sabe o motivo. Eu, sí, si podes aclarar, si non te importa, decir. Sí, tenes acceso, tamén o que
Silvia. Si lle estaba dicindo que o noso grupo si o ten. Pois nós non. Non vos fixeron chegar. Eso se abre, eu entendo que unha vez que se dá acceso, creo que está durante uns días, me parece. Non teñan acceso, Sí. pasou... Pois non temos notificación. Silvia tamén xa facía uns cantos días, non como ser dos 7 ou así, se mal me acordo. Pois non temos constanza, non? Non hai ningún problema, decir, se volverá a dar acceso. Un problema había, porque levamos desde maio esperando por él. Pero unha vez que vos dan acceso, se non entrades, despois desaparece. Creo que a autoría pasou algo igual, hubo que ir a comprobalo ali, me parece que se comprobou, e queda o registro, é dicir, aí non hai, é dicir, no propio xestiona, queda un registro de cando se os dá acceso aos expedientes e cando Que o non. comprobou a técnica cando comentamos na anterior Comisión de Cultura. Sí. Vale. Pero bueno, se pode facer o mismo que se fixo con Silvia. No, Se hai algunha dúbida, vindes, e que na propia técnica de, en este caso de Cultura, que se abra e mirades o registro cando foi, en este caso, xa acceso ao expediente. Teño unhas fotos onde se aprecia unha pernocta na illa de Tambo, despois se queren enséñollas. Entón, gustaríanos saber que medidas de seguridade se están tomando na illa para evitar este tipo de actos. Sí, bueno, é dicir, a Concellería de Turismo ten un problema un pouco de saúde e quanto isto non hai ningún problema. Ben, nós temos unha solicitude, se mal non recordo, se é a mesma, me imagino que as fotos, non sei se podo ter acceso a elas. Si, enséñochas despois, vale. non hai ningún problema. Hai unha solicitud formal por parte de HQR e bueno, nos, decir, as garantías son todas, e tiñamos constancia e entendemos que, bueno, que unha visita pois con didáctica e demais e se dá autorización. Vale. Si son, que eu entendo que deben ser esas. Seguramente. Perfecto. Ben, eu traio un rogo concretamente para a Concelleira de Turismo, pero, bueno, podo dirixirlo, voullo dirixir a vostede, alcalde. Se lle parece, e vou a facer o meu rogo e a miña petición e pedirlle explicacións para que vostede, pois, me poida aclarar. Nos queríamos hoxe aproveitar para... Ben, nos queríamos aproveitar este espazo de rogos e preguntas, sobre todo pois para preguntar, bueno, non vou a preguntar, é unha petición e se vostede ven a ben que se nos aclare. Precisamente falando da illa de Tambo, que temos que lembrar que sigue sin convocarse a comisión de seguimento, descoñecemos cal é o motivo, pero preocúpanos aínda máis que colectivos deste concello que de maneira libre e democrática, porque creo que estamos nunha democracia onde cada un pode opinar da maneira que considere, non temos por que opinar todos igual, pois que reciban determinadas contestacións que cremos que non son nin propias de un concello, nin tampouco neste caso de ningún departamento e de ninguna concellería. E teño permiso precisamente do colectivo para poder darlle voz a unha das contestacións que se fai por parte do concello neste caso a un colectivo que solicita información, da igual, o que descoñezo cal é o motivo da solicitude, o que me preocupa é o contido da contestación. E na mesma contestación faise alusión a unha contestación que se fai dende, neste caso, da Concellería de Turismo, faise mención vou a dar, que por este motivo contestades. Preocúpanos que desde partidos políticos, o tecido asociativo ou mesmo de forma particular se intente introducir a illa no fango político. Unha tendencia que observamos cada vez de forma máis acusada en distintos ámbitos,
como as críticas ao plan de uso, no que recollemos o proxecto do goberno anterior, a insistencia en determinados documentos moi positivos para apoio para ella, se dean a coñecer de forma selectiva a uns ou a outros actores en lugar que nas comisións correspondentes, convocadas en tempo e forma, denuncias e amenazas a membros do goberno comunicados en medio que non se corresponden coa realidade. Bueno, non vou a seguir lendo o contido do escrito porque concretamente este parágrafo chámame a atención porque contestar que calquer colectivo deste Concello de maneira democrática que decida, bueno, pois dirixirse ao Concello, decirlle que non vamos a entrar no fango político, me parece unha contestación pouco apropiada, porque entendo que gustaríame que me dera unha explicación de por que se contestou así. Entendemos que a participación e a opinión de calquer colectivo é un dereito de liberdade e de democracia e que un colectivo que non o sei, pero me dá igual se un colectivo pensa igual ou de maneira diferente, dende logo non se pode recurrir a decir que está no fango político ou que está facendo uso partidista. Estará participando na democracia e nas decisións que se toman neste Concello, como facemos todo. E hai outra cuestión, ademais, que tamén se alude, que é que parece que cando criticamos calquer plan de uso ou cando facemos unha crítica da xestión que vostedes están levando a cabo en Tambo, parece que estamos facendo un uso partidista. Non estamos facendo un uso partidista. Estamos facendo a nosa labor de oposición. Igual que os grupos políticos, igual que os colectivos, independentemente dos colores políticos que defendan que eu non o sei, como colectivos teñen dereito a opinar e a preguntar. O que non pode é, dende logo, recollerse de un escrito e tiñámolo que denunciar, non se pode aludir a un escrito dun colectivo con alusións como que están no fango político. Gustaríame que creo que ao colectivo do que falo tamén que se deran as explicacións porque entendo que non é unha maneira de proceder para un goberno do Concello de Poio. Ben, como o escrito entrou hoxe se vai a contestar, a mesma contestación que se lle vai a dar a ese colectivo vai a ser remitida a todos os grupos da corporación sin ningún tipo de problema. Gustaríanos. Pero tamén nos estamos... Era un rogo, é dicir, non xenera un debate, é dicir, me fixo, non hai ningún problema. Todo o que di vostede nos parece moi ben, nos temos unha opinión, eu creo que se fai uns cuantos plenos que se anunciei que isto iba a suceder, que a partir de agora entrábamos en campaña electoral e seguramente moitas das persoas e colectivos utilizarían a Tambo para moitas cousas, e como non somos conscientes de todo o que se puso nese escrito, e os entrou outro escrito, o vamos a contestar e o vamos a remitir e se vai a compartir con todos os grupos políticos. Ben, quero facer un rogo porque me queda que o que lle pediría ao goberno é que, por favor, que respeten as opinións de todos os colectivos, independentemente de que pensen nalgunhas cuestións diferente que vostedes. Ben, solo por darlle... Non acabei o rogo. Pídolle respeto a pluralidade, precisamente a esa pluralidade de opinións que sempre existiu por parte dos colectivos e que sempre respetamos, porque evidentemente pois haberá colectivos que estén a favor de moitas das cuestións que se leven a cabo do goberno e haberá outros colectivos pois que non estén a favor, pero dende logo o que non se pode nin desacreditar nin pensar que cada vez que calquer colectivo poida estar en contra, pensar que estamos falando de fango político. Eu, dende logo, dirá, nos estivemos aquí gobernando, recibimos tamén escritos de moitos tipos, pero dende logo o que sí que lle podo asegurar é que non fixemos este tipo de contestacións nin este tipo de alusións. E isto non vai de campaña política. Isto vai de ter respeto ao pensamento de todos os colectivos e que non se sintan discriminados ni se sintan amenazados por pensar de maneira diferente.
ese é o rogo que lle quero facer. Nos aquí non necesitamos esas películas, é dicir, aquí nos dá igual a forma de pensar da xente, é dicir, o demostramos cada día. E yo podo demostrar en cada unha das áreas, como aquí hai xente traballando, de BNG, e nos dá igual, a nos non nos importa, pero que non vamos a... E isto vou poñer un exemplo que sucedeu, e agradezco no seu día a esa asociación, que veu aquí a pedir disculpas, non esa asociación, outra, que chegou a decir, por exemplo, nunha emisora de radio que habíamos cambiado desde que chegamos ao goberno os cupos das persoas que iban a Tambo. Como está claro, vostede entenderá que eso non vamos a permitir porque é mentira. Nos o contestamos, tamén públicamente no mesmo medio que se fixo eso, viñeron aquí, pidieron disculpas e demais. Lle digo que vamos a contestarlle ese escrito e lle vamos a pasar a vostedes, porque nese escrito pon moitas cousas, pero non pon unha que nos entendemos que é moi grave. Igual, cando vostede a escoite, se vai a sorprender do que chegou e os escritos que mandou ese colectivo a algunha das administracións e institucións. Logo, como mellor, e para que quede todo solvente e para que non queden de palabra, e como nós non temos ningún tipo de compromiso, somos transparentes, o mismo escrito que lle vamos a volver a contestar a esa asociación, lle vamos a remitir sin ningún problema a todos os partidos políticos. Porque, casualmente, nese escrito parece unha redacción de moitas cousas, pero hai unha que fixeron, hai unha que esa non aparece no escrito. E vostede despois valorará se é da gravidade ou non, ou se é dos intereses dos veciños de Poio. A redacción. Totalmente, a redacción do escrito, decir, aquí somos un único equipo e cada escrito que firma un concelleiro, eu como alcalde me fago responsable del. E lle volvo a decir, aquí somos totalmente democráticos, pero que nadie pense, que nadie pense que é dueño da Illa de Tambo. No. Porque nin o alcalde é dueño da Illa de Tambo, a Illa de Tambo de todos os veciñas e veciños de Poio. Nin tampouco é o dueño... Igual hai alguén que pensa que é o dueño da Illa de Tambo. Tampouco é o dueño tampouco da maneira de pensar dos colectivos. Perfecto, non hai ningún problema. Nos coa maneira de pensar, decir, a min, mire... Introducir a Illa no fango político creo que non responde a unha maneira de contestar dunha administración pública. Vostede pode vir aquí con moitos análisis, pero isto se fai no día a día, nos feitos. E a día de hoxe non pode vir nadie por esa porta, nin con vostede ao lado, que diga que pola súa afiliación política, por decir, que foi tratado diferente, que non foi tratado, que non foi recibido. Logo, a tranquilidade máxima. Feitos. Feitos que? Un escrito que presenta unha asociación que foi contestado, xa está. Feitos. Aquí hai unha asociación que se sinte discriminada porque vostede está facendo alusión ao fango político. Respetamos as valoracións dunha asociación, outra cosa que as compartamos, pero eso non quere decir que estén nin nós na posesión da razón, nin eles, decir, punto. E ese escrito vai a ser contestado, claro. Pero vostedes teñen que dar exemplo. Pero cal é o mal exemplo que demos? Facer este tipo de alusións non escrito. Que nós ese escrito o ratificamos. E lle vai a sorprender un dos puntos que fixo ese colectivo que casualmente non aparece nese escrito que presentaron. Me gustaría despois saber se vostede comparte, cando se sepa, a ver se vostede comparte a petición que fixo ese colectivo. Que non se trata dos colectivos, se trata de como actúa o goberno. Está claro, é dicir que non pasa nada. Non dos colectivos. Non pasa nada. Moi ben, Partido Socialista. Sí, queríamos dirixirnos primeiro ao Concelleiro de Patrimonio e queríamos facer chegar unhas queixas que nos trasladan veciños e veciñas de Combarro, residentes en Combarro. Queremos facernos eco destas queixas porque ven como non é de agora, todos o sabemos, pero nos últimos anos, nos anos máis recentes, ven como deterioro da súa calidade de vida, mesmo a súa capacidade para poder residindo en Combarro se ve cada vez máis estropeada e máis deteriorada. Entón, queremos facer chegar o que nos comparten. Vostede será perfectamente consciente que Combarro como un referente turístico é un motor económico e un atractivo moi importante para todo Poio, pero tamén é un lugar onde habitan as persoas. Entón, o que non se pode medir o éxito de Combarro polo número de persoas que veñen cada verán, senón que hai que valoralo por como se respeta o seu patrimonio e como se garante que as persoas que residan aí segan enchendo de vida esa vila para que non se convirta nun mero escaparate ou nun parque temático. Entón, que teña en conta as persoas que viven no casco de Combarro e tamén que se coide, que se valore e que se respete o patrimonio, porque é a base do valor que ten Combarro para todo o Poio. Este é o rogo que lle queremos facer chegar, que traballe por mellorar a calidade de vida dos veciños que residen todo o ano
neste lugar, nesta parroquia, tamén que siga traballando para protexer e para garantizar que non se convirta nun campo de batalla onde se haya que repartir o espazo público ou se compita por ocupar cada vez máis zonas e máis espacio, mentres os residentes, os veciños e as veciñas de Combarro pois ven como cada tempada de verán que pasa vense obrigados a renunciar un pouco máis ao seu sitio. É o rogo do Grupo Socialista. É un rogo, como acaba de dicir o seu alcalde, os rogos non xeran debate, é un rogo para que teña en conta a voz dos veciños que residen en Combarro todo o ano. Eu só lle vou dicir que teño amigos e familiares que viven na zona bella, repito, amigos e familiares que viven na zona bella, e se teño que traballar por eles, traballo por eles, que é o que estou facendo. Só podo dicir eso. De acordo, grazas. Sí. Recentemente, xa hai uns bons meses presentábamos unha moción instando ao Concello a que impulsara a vivenda pública. Planteábamos que se lle cedera á Xunta de Galicia unha parcela en Rúa Baliña para ese fin. Vostedes votaron en contra. Vemos como Sanxenxo, Boeu, Pontevedra, Marín, todos os concellos da contorna impulsan este tipo de iniciativas e o Concello de Pollo queda atrás. Recentemente víamos que a raíz de unha nota de prensa que mandaba o Partido Socialista sacaba vostede un titular dicindo que iban a impulsar vivenda social na finca de Coca-Cola e nos gustaría saber como van a facer, se van a reducir zona verde, se van a facer outra modificación puntual para impulsar un incremento de edificabilidade nese entorno ou se van a comprar suelo nesa finca con diñeiro municipal. Nos gustaría saber cal é a estrategia que ten o Concello para conseguir vivenda pública nesa parcela. Moitas gracias. Ben, como vostede sabrá ou debería saber, unha vez que se dé licencia e se presente o proxecto para esa zona, unha das obligacións que teñen é que un porcentaxe ten que ser destinado a ese tipo de vivenda. Logo, a partir de aí, se crea vivenda. Ou non. Ou non teñen que destinar un porcentaxe unha vez que se desarrolle todo eso a vivenda pública. Eu creo que sí. Moi ben, esa é a súa resposta. Moi ben, perfecto, gracias. Sí, hola, moi boa tarde. A miña pregunta é para o señor alcalde. Falábamos hoxe aquí no pleno, un dos puntos era referente ao local de Campelo, e víamos unhas cuantías importantes de diñeiro que están destinadas. Primeiro, quero recordar que foron uns 300.000 euros, e agora vemos aquí outra partida que se achega a 1.100.000 euros de diñeiro público, de diñeiro dos e das veciñas deste municipio. Entón a pregunta é se vostede lle pode prometer aos veciños e veciñas de Pollo e de Campelo en concreto que a xestión dese local vai ser pública e non privada, xa que se está xogando con diñeiro público. Gracias. Ben, nos aquí no noso Concello temos distintos servicios e se xestionan de forma pública, e este vai ser un máis, é dicir, o centro de maiores se vai a xestionar de forma pública. De forma pública. Moi ben, moitas gracias. Despois tamén teño outra pregunta para vostede. Bueno, se tocou un pouco a lotería. Non pasa nada. A eso estamos. Víamos aí nuns dos informes que salían aí da interventora que poñía que había unhas facturas pendientes de pago que pasaban do medio millón de euros por falta de crédito, non? E tamén nos trasladan varias persoas, proveedores deste Concello, de que se lle está trasladando que non presenten de momento as facturas porque non hai crédito e que teñen que esperar por elas. Non poñas a cara porque hai moita xente que se está vendo e xa o sabe. Hai persoas que están vendo o pleno e aos que se lle dixo, non digo que sea usted, no grupo de goberno son moitos e a xente e as persoas que lle dixeron están aí. Entón a pregunta é que como xa hai máis de medio millón de euros
pendente de pago por falta de crédito e hai moitas facturas pendentes, a volta do verán vamos a ter un novo crédito. Pedro Sánchez, deste Concello? Vamos a ter un novo crédito. Gracias, señor alcalde. Sabe, pero no, 6 créditos en 3 anos. Récord olímpico. Vostede fai... Ahora entendo. Si non é por os cartos que lle dou Pedro Sánchez, vostede... No, a mí non me dá nada, que non son del. No, mira, claro, é dicir, mire, vou aclarar para que teña claro. Os concellos de toda España, nestes momentos, débelle o goberno do Estado todos os atrasos e as actualizacións dos tributos. Logo, non se preocupe. Eu sei que fiz un monólogo para falar para vostede e para despois os que lle compran as súas lecturas, que despois contalle a súa película e vostede crea a súa película que conta e depois leva sorpresas. É dicir, por sorte, este goberno ten unha solvencia importante, minda que lle pese, desde que chegamos ao goberno reducimos a débeda, cando vostede, si recordo que nos deixaron o Concello con a débeda máis alta de toda a provincia de Pontevedra e o terceiro en Galicia, e a base de traballar, sí, bueno, no, pero están listados. Mire, eso yo conta a vostedes a eses 4 que fala con eles e lle creen esas cousiñas. No, ves aquí e falas como unha taberna, como dices ti, hai uns listados, mire, perdone, me deixa falar ou non? Vale, hai uns listados que vostede pode entrar e neses datos entra e xa sabe os datos do 22, do 21, do 23 e mira onde estaba posicionado o apoio de todos e logo xa sabe onde estaba o apoio. Pois xa está. Bueno, pois vostede trae ese listado e depois miramos se é verdade ou mentira. Vale. Moi ben. Entón, do crédito non dixo nada. Non vamos a pedir un crédito. Así que nos pague Pedro Sánchez a todos os gobernos e concellos de toda España, non se preocupe. É a salvación deste país. Eu son contentos que lle dou a vostede, verdad? Onde estaba? Onde estaba? Nada, boas noites e gracias a todos os membros da corporación e aos veciños que nos están vendo. Onde estaba? Os cartiños.